Olivia e o concerto escolar. 1, 2, 3, mirademe. Vale, teño noticias moi interesantes para vos. Hoxe imos preparar a nosa participación para a semana no concerto escolar. Imos dar grazas polas froitas fantásticas e as verduras vibrantes nunha canción que está escrita para todos vos. Sí, Olivia. Imos facer de froitas ou vexetais? Sí. Ides escoller que froita ou vexetal vos gustaría ser. Pode ser o brócoli, ten moita fibra. Sí, ten. E sí, podes, Francín. E se ela vai ser o brócoli, eu podo ser... As gominolas son verduras. Non, Son froita. non. Son lambetadas moi doces. Daquela eu serei un rabo. O rabo sí é. Pois eu serei un nabo. Unha boa lembranza das nosas raíces comestibles, Daisy. Vale, Olivia, por agora non temos froitas. E un limón? Encantan os limóns. Un limón serve. Julian, tócache a ti. Apio. Serei apio. Apio. E por que non un pemento ou un chícharo? Porque ninguén ten en conta o apio, así que pode estar na parte de atrás onde ninguén o ve. Vale, Julian é apio. Agora que todo o mundo escolleu a súa comida, reparto os disfraces. É unha copia das dúas liñas que ides cantar segundo escollerades froita ou verdura. Cantar? Teño que ser un vexetal que canta. Ou froita? Sí, todo o mundo vai cantar. Así é como facemos homenaxe aos regalos maravillosos da nai natureza. O apio tamén ten que cantar. O apio tamén. Ai. Non creo que poida cantar diante de toda a xente. Que queres dicir? Cantamos constantemente na clase. En realidade, eu só movo a boca. Dame moita vergoña cantar. Prova a cantar diante de min. Que faga que? Veña, xa verás que doado é. Continúa. Mira pra min. Son un apio. Ai, non podo cantar diante da xente. Pero se son eu. Daquela non poderei cantar diante de outra persoa. Pero, Julian, non queres ser unha estrela do rock famosa? E non hei querer. Cando sexas unha estrela do rock, terás que cantar diante dun lote de xente. Ai, non podo facelo. Podes facelo. Teño unha idea. Pecha os ollos. Que vas facer? Confía en min. Vale. Agora, cando abra os ollos, vas ver público diante. Público. Non te preocupes, non fan nada. Non dirán nin chío, nin lanzarán cousas. Vale, abro os ollos. Intenta cantar para eles. Despois podes facelo con xente de verdade. Podes sair do cuarto. Claro, estou fora. Mira pra min, son un apio alto, verde, crocante. Regra número 114. Se boa cos teus peluches, porque un día poden axudarlle ao teu mellor amigo. Por que está Julian cantando os teus xoguetes? Silencio, Ian, intento escoitar. E eu, pero non escoitaríamos mellor dentro do teu cuarto. Mira Tes pra razón. min, son un apio alto, verde e crocante. Faime rebanda ou sopa, ou mollo ou ben cunha pota. É inmundo, son un apio. Ai. Non te podíamos escoitar ben no corredor, soaches moi ben. Moi ben. Fai como se non estivésemos. Pero podo vervos sentados aí, xusto fronte a min. Ei, seguro que cantabas mellor se puxase o disfrace de apio. Eu poño tamén o meu de limón. Ai. Oxalá tivese un disfrace. Volvo axiña.
Agora que tal o teu disfrace? Xa non és Julian o que se avergonza de cantar. Ti és un apio. Pero non parezo un apio. Mira, son un plátano. Julian, necesitas ser un apio, non Julian. Camiña como un apio, fala como un apio, canta como un apio. Mira para min, son un apio alto, verde, crocante. Faime rebanda, faime sopa, faime mollo ou ben cunha pota. Ei, mundo, son un apio. Vale, vou no intentar. Mira para min, son un apio. Estalo a facer moi ben, Julian. Ti crees? Shh. Alto, verde, crocante. Como foron os ensaios con Julian? Non moi ben. Mamá, eu só quería que a Julian lle gustase cantar diante da xente. Cariño, non todo o mundo se sente cómodo como a ti actuando diante de xente, pero el o fará mellor coa tua axuda. Faría o mellor se non viñese ninguén. Boas tardes e benvidos ao noso concerto escolar anual chamado Froitas Fantásticas e Verduras Vibrantes. Mírame, son un brócoli, son verde, teño vitamina C, combato doenzas, son un mollo, bo pro queixo. Ei, mundo, son un brócoli. Non teño bebida, son un nabo. Déixame que che diga hola. Non digas nada, son un nabo adorable. Ei, mundo, son un nabo. Non queres ser un rabo vermello ou branco ou de auga cheo. Son bo en ensaladas ou en mollo. Ei, mundo, son un rabo. Son un limón, unha froita cítrica e amarela. Podes espremerme en limoada. Ei, mundo, son un limón. Oh, Hora de cantar, señor Apio. Julian, imagina que son todos peluches. pero os peluches nin tosen nin aplauden nas actuacións. Se cadra eu podo cantar detrás do pano e así non vexo a ninguén. Ah, Mira para min, son un apio alto, verde, crocante. Faime rebanda, faime sopa, faime mollo ben cunha pota. Ei, mundo, son un apio. Bravo, bravo, Moitas grazas, queridos Limón e Apio. Aquí teñen con todos vostedes as froitas fantásticas e verduras vibrantes. Podo cantar a canción do limón outra vez? Pola mañá, cariño. E se canto versos novos? Ou podo cantar unha canción nova, así non tens que oír a mesma canción? Boas noites, Olivia. Ou podemos cantar xuntas, ti tamén podes ser un limón. Mañá son un limón, prométocho. Que soñes ben. Boas noites, mamá. Boas noites, Olivia.